Veñen ahora os da agrupación folclórica de Santa María de Torás, en Laracha, a Coruña. É un grupo que ten unha larga trayectoria xa nestas xornadas do folclore galego que lles está a ofrecer a Comisión de Festas do Ayuntamiento de Santiago coa colaboración dos concesionarios de Coca-Cola vegana S.A. en Galicia. Presta moita atención aos grupos infantís, aos grupos intermedios, para preparar ben esta actuación nas xornadas do folclore galego. Actuou tamén por toda Galicia alá no ano 1985. Os seus puntos, evolucións e paseillos recórdanse aínda na parroquia e bailase polos vellos da Bisbarra. Antigamente bailaban con motivo das festas e romerías. A súa música perdeuse e bailábana simplemente. Hoxe aquí está Muiñeira Fermosa polo grupo folclórico de Santa María de Torás de Laracha, Arteis da La Coruña.